Que importancia considera Ramón Villares que ten o mar na cultura de Galicia? Pois o mar ten moita importancia. Tardou un pouco en tela, porque durante tempo foi o mare Tenebrosum, foi un mar que non era navegado e que se lle tiña un pouco de medo, só se practicaba de forma costeira, pero despois, basicamente de época dos normandos e despois na época medieval, foi descoberto, o mar converteuse nun axente esencial para non só a relación de Galicia con Europa, co norte de Europa, co Mediterráneo, senón tamén para a formación da primeira burguesía mariñeira galega, por exemplo, a cidade de Pontevedra, despois coa industria da salga e finalmente coa industria conserveira foi o mar un elemento sustancial e finalmente no século XX converteuse o mar no gran axente de mundialización de Galicia, porque realmente Galicia é unha potencia mundial en pesca, non só en captura, sino tamén en know-how, en tratar e saber como se explotan os recursos marítimos. En ese sentido o mar foi esencial, máis do que parece esa imaxe tradicional de Galicia como unha sociedade rural ou campesina. Ademais dunha fonte de inspiración para os e as artistas, o mar tamén é un importantísimo motor económico en Galicia, así como escenario no que se moven centos de investigadores que desenvolven a súa actividade nas universidades e en centros públicos e privados do país. Galicia xa é unha potencia mariña, pero considera que precisa de novos retos como os que formula Campus do Mar para manter e mellorar esa posición de referente internacional? Se eu considero que a investigación sobre o mar, que non empezou agora, que xa leva moito tempo, que tivo algúns precedentes no ámbito máis económico, como Domingo Quiroga, sobre todo Paz Andrade, hoxe ten unha grande amplitude de investigadores a través de centros que están tanto en Vigo, Instituto de Investigacións Mariñas, como na Universidade de Vigo, tamén en Santiago de Compostela e na Coruña. Nese sentido, creo que é unha das liñas que máis se desenvolveu nos últimos tempos, especialmente a acuicultura, foi en relación co mar, cos cultivos marinos e coa explotación do mar, non? De modo que creo que o mar hoxe concentra un importante sector de investigación en Galicia. Cree que Galicia é, a día de hoxe, o lugar idóneo para contar cun campus de excelencia internacional dedicado ao mar? Na miña opinión, sí, porque por as razóns que xa dixen antes, Galicia é non só unha potencia pesqueira, sino que ten unha tradición de explotación dos recursos marítimos e de investigación sobre eles, que só necesita, para completar este ciclo, que haxa un desenvolvemento adecuado da parte científica e tecnolóxica que pode transferir coñecementos para o mellor aproveitamento, cuidado e disfrute dos recursos do mar. Vostede, que foi reitor da Universidade de Santiago de Compostela, como valora o carácter integrador deste proxecto que foi quen de aglutinar ao seu redor ao sistema universitario de Galicia e tamén a unha ampla rede de I+D coa que contamos no país relacionada co ámbito mariño? Eu considero isto un acerto, porque estes proxectos de alcance internacional necesitan unha posición inclusiva de tratar de sumar esforzos e non restalos. Creo que se parte dunha base de relación institucional entre as universidades de Galicia e do norte de Portugal moi sólidas de há moitos anos. Eu, xa que mencionache que fora rector, tive o honor de facer das primeiras reunións no ano 1991 coas universidades de Portugal e de Galicia. Creo que sobre ese soporte avanzouse moito. Hoxe, este sería un dos exemplos desa colaboración transfronteiriza e dunha relación institucional que permite reforzar a idea desta eurorrexión atlántica que tanto necesita Galicia e o norte de Portugal na perspectiva e na imaxe europea. Cree que o carácter transfronteirizo deste proxecto que se pon de manifesto coa implicación das universidades do norte de Portugal é un valor en si mesmo? Sí, xa eu entendo que sí, que é un valor moi importante, porque Portugal tamén ten unha forte especialización na investigación en ciencias da vida e ciencias do mar. Nese sentido, creo que suma moito o que é o proxecto do campus de Vigo, e espero que sexa ben valorada
que se ben valorado este esforzo de integración de todas as universidades dunha importante eurorrexión que reúne máis de 6 millóns de habitantes. Proxectos como Campus do Mar, que se basean no traballo conxunto, opina que son unha boa fórmula a seguir para afondar na tan necesaria coordinación do sistema universitario de Galicia? Sí, eu creo que son convenientes proxectos interinstitucionais e tamén especializados que permitan integrar e ao propio tempo competir dunha forma razonable e evitar o minifundismo e a veces o cainismo que se dá en moitos proxectos na historia de Galicia. De modo que, neste sentido, considero que así como foi positivo o Campus Vida na Universidade de Santiago, que é moi razonable, moi positivo esta especie de confluencia das universidades galegas en torno a este proxecto do Campus do Mar, que non ten outro lugar para ser ubicado que non sexa a cidade e o Campus de Vigo. Moitas grazas, Ramón Villares Paz, presidente do Consello da Cultura Galega.